No ano 1835, na vila mariñeira de Viveiro, na Mariña Luguesa, estendeuse un rumor que semou o terror entre os seus habitantes. Dicíase, en voz baixa ao principio e logo a berros, que nas boticas da vila se mataban homes e mulleres para aproveitarlles a graxa nas medicinas. O medo chegou a tal punto que os labregos e labregas que baixaban á vila a vender os seus produtos negábanse a entrar en ningunha casa, entregando os seus efectos directamente á porta, sen ousar pisar os limiares. Aqueles eran anos convulsos. A rexencia de María Cristina de Borbón, nai da futura raíña Isabel II, enfrontábase á ameaza das guerrillas carlistas que roldaban as vilas da Mariña de Mondoñedo. Viveiro era un foco absolutista. 21 anos antes, os mariñeiros viveirenses pediran o restablecemento da Inquisición. Neste caldo de cultivo político e social, os voluntarios liberais, tocados cun chapeu emplumado, eran vistos como demos. E un deses voluntarios era Xoaquín, mancebo da botica de Manuel Montenegro, que se vería no centro da tormenta. O día 17 de marzo de 1835, Xoaquín presentou denuncia ante o correxedor Xoán, abogado dos Reais Consellos e capitán de guerra da vila. Nas súas propias palabras, o pobo e aínda todo o partido xudicial atópase nunha especie de conmoción por correrse unhas voces alarmantes de que na botica na que son mancebo mátanse homes e mulleres, porque aseguran que son útiles para a medicina. E aínda, o que é máis, que o goberno da raíña gobernadora lles permite aos boticarios matar ata 4 persoas cada ano. Xoaquín sospeitaba que tras estas voces había un motivo político. El, como voluntario liberal, levaba bigote e perilla, e alguén quería usalo como diana. Segundo Xoaquín, a orixe das voces estaba na parroquia de San Xoán de Covas, onde un rapaz chamado Xosé, fillo dun labrego e carpinteiro, perdera a fala de resultas dun accidente. Propalouse que o boticario Manuel e o mancebo Xoaquín lle sacaran a fala para matalo e aproveitarse da súa untura. O pai de Xosé declarou ante o xuíz que mandara o seu fillo á vila mercar sardiñas, e que este voltara sen poder falar. O médico Francisco examinou o rapaz e diagnosticoulle un ataque de hemiplexía incompleta que só lle embargara a lingua. Mais o rumor xa estaba solto, e crecía como a hedra. O correxedor Xoán actuou con rapidez. Mandou publicar un bando declarando a falsidade daquela crenza, xa que, nas súas propias palabras, ningunha falta fan nas boticas os homes mortos, nin as partes de que se compoñen os seus corpos serven para nada. Mais 8 días despois, na mañá do 25 de marzo, apareceu un pasquín nun lugar ben público de Viveiro, pegado ao arco de Santa Ana. O escrito acusaba a Xoaquín de cometer as maiores atrocidades na botica, pedía a morte do correxedor e chamaba ao mancebo liberal por moda e non por sentimentos. Os mestres de primeiras letras analizaron a letra e concluíron que o autor era alguén con certa instrución, pois a letra, malia estar desfigurada intencionadamente, era máis experta que a dun simple labrego. O proceso xudicial alongouse durante 2 anos, retardado pola proliferación das guerrillas carlistas pola Mariña de Mondoñedo. Xosé pai e Xosé fillo foron chamados a declarar en repetidas ocasións, mostrando contradicións nas súas versións. O pai declarara que mandara o fillo á vila mercar sardiñas, o fillo dixo que non saíra da súa casa. Cando o xuízo sacareou, o pai amosouse inseguro. O fiscal Manuel sospeitaba que pai e fillo non obraran coa pureza que exixe o xuramento, e que o seu obxecto era deixar en dúbida a boa sona de Xoaquín e da botica. Mais a sagacidade dos verdadeiros criminais impedía que o proceso avanzase. O 16 de marzo de 1837, a Real Sala do Crime, na Coruña, ditou sentenza, o caso quedaba sobresido e ordenábase que se devolvesen os bens embargados a Xosé pai. Os verdadeiros autores do pasquín e das voces nunca foron identificados. O fiscal deixou escrito para a historia: parece imposible que nun pobo culto, no século XIX, poidan ter entrada unhas voces tan absurdas e infundadas que ofendan a moral xa e a civilización. Mais a realidade era outra, o rumor nacera dunha mestura de ignorancia, medo ao descoñecido e, moi probablemente, dunha vinganza persoal contra Xoaquín, o mancebo liberal. O caso das boticas de Viveiro non foi un feito illado. Naquel tempo en que se cría que a tuberculose se curaba cunha sangría e unto de manteiga humana, o boticario era visto como un ser misterioso, case feiticeiro. A súa ciencia era incomprensible para o pobo analfabeto, e o incomprensible sempre xera medo. O cartafol 922/1 do Arquivo do Reino de Galicia,
descuberto polo investigador Luis Guiadás, é hoxe a única testemuña dun proceso que revelou as entrañas dunha sociedade en transición, entre o absolutismo e o liberalismo, entre a superstición e a razón, entre o medo e a xustiza. As boticas de Viveiro non mataban ninguén. Pero o rumor ese sí que mataba.